Despois dos problemas que se atoparon nos terreos do novo edificio xudicial da Parda, os traballos na actualidade marchan ben e esta infraestructura estará lista pro segundo semestre do 2018. Este novo edificio xudicial contará cun investimento de máis de 17 millóns de euros nun espazo de máis de 21.000 metros cadrados. Os beneficios para a cidadanía da provincia de Pontevedra serán múltiples e diversos. Entón, realmente, este edificio xudicial ten capacidade para 28 xulgados, pero só van estar utilizados desde o primeiro momento, desde que se poña en marcha o edificio, 14, é dicir, que van quedar como 14 libres para futuros crecementos. Vai permitir levar os xulgados 4 do social, 2 do mercantil, 3 do contencioso administrativo e 5 de primeira instancia. É dicir, eso suman os 14 que se trasladarán aí unha vez estea finalizado o edificio. Un edificio que estará conformado por 2 plantas no soto e 6 plantas sobre rasante. Entón, realmente, nos sótanos o que está localizado son as prazas de aparcamento e os arquivos, grandes superficies para arquivos. Na planta baixa e na primeira planta están, digamos, os elementos do edificio máis de acceso público, como poden ser as salas de vistas, os despachos de abogados, de procuradores, locais sindicais, e xa, a partir da segunda ata a quinta planta, están o que son xa propiamente os xulgados. 7 xulgados por planta, 4 plantas, 28 xulgados en total. O novo edificio xudicial estará comunicado a través dunha pasarela cuberta co actual edificio xudicial, formando así un único complexo. Ben, esa era unha das características principais dos requerimentos deste proxecto, que tiña que estar conectado para que precisamente fose moi accesible e non houvese que cruzar a rúa que divide os dous edificios. Entón vai ter unha pasarela que debaixo da cal circularán os coches, a calle, entón vai estar unido cunha pasarela coa planta primeira, de forma que van ser accesibles tanto estando nun edificio, poderase pasar ao outro ou viceversa, claro. Estes traballos, xunto coa Cidade da Xustiza de Vigo e o novo edificio xudicial de Tui, darán un novo pulo pro sistema xudicial da provincia de Pontevedra.